Boas noites. Unha nena de 12 anos foi rescatada en Lugo despois de ser vendida pola súa familia de orixe rumana e residente en Córdoba. Segundo publica hoxe El Progreso, unha familia tamén de orixe rumana e residente en Lugo pagou 2.500 euros para que a nena fose a muller do seu fillo. A Fiscalía de Menores de Lugo e a Policía Autonómica rescataron a unha nena de 12 anos que levaba varios meses vivindo en Lugo despois de ser vendida pola súa familia para que fora a esposa dun rapaz de 17 anos residente na cidade. Así o publica hoxe o xornal El Progreso, que tamén explica que por este motivo están imputados o pai e a nai do noivo, así como a este último que non foi detido por ser menor de idade. Segundo El Progreso, as primeiras investigacións apuntan a que unha familia rumana que leva varios anos vivindo na rúa Yáñez Rebolo, no barrio da Milagrosa, podería ter pagado 2.500 euros á familia da nena, tamén rumana e residente en Córdoba, para mercar a nena e que esta se convertira na esposa do seu fillo. A situación detectouse en xullo, cando a nena xa levaba bastante tempo facendo vida de parella co rapaz. Para a sorpresa dos investigadores, os imputados consideran que este trato está dentro da normalidade segundo as costumes do seu país. A nena explicoulle aos fiscais de menores que foi obrigada a manter relacións sexuais en varias ocasións e que a obrigaron a mendigar. Tampouco lle deixaban saír da casa soa, nin lle deixaban liberdade para falar coa súa nai por teléfono. A familia compradora negou todas estas acusacións. Ademais, consideran que a situación é normal, tendo en conta as súas costumes e tradicións. Non é así para a legislación española, que considera abuso sexual calquera relación cunha nena de 12 anos, aínda que sexa consentida. Despois de que a policía rescatara a nena da casa na que vivía co seu esposo, a administración asumiu a súa custodia e xa podería estar de novo de volta en Andalucía. Novo roubo dunha vivenda na cidade. Nesta ocasión foi na rúa Mondoñedo. A valentía da víctima, que loitou cun dos ladróns, e a rápida intervención da Policía Nacional permitiron a súa detención. A Policía Nacional detivo ao sospeitoso dun roubo cometido nunha vivenda da rúa Mondoñedo. Segundo El Progreso, ao parecer un veciño desta rúa chegou á súa casa, atopou a porta aberta e dous ladróns dentro roubando. Os asaltantes fuxiron ao ser descubertos, pero a valentía do propietario e a rapidez da Policía Nacional en chegar ao lugar despois do aviso permitiron a detención dun dos ladróns que foi arrestado. Este roubo de onte xa é o terceiro ocorrido nunha vivenda da cidade no que vai de semana. Tense coñecemento alo menos doutros dous asaltos en vivendas na Praza Agro do Rolo e na Avenida das Américas. Dende a Deputación pediron hoxe o cese do alcalde de Guitiriz pola sentenza sobre a peonalización da rúa do Mercado que, segundo o socialista Manuel Martínez, lle atribúe ao rexedor fraude de lei e desviación de poder. Pola contra, o alcalde de Guitiriz di que esta sentenza é favorable aos intereses do concello e que deixa en evidencia a institución provincial. O voceiro socialista do equipo de goberno da Deputación de Lugo, Manuel Martínez, pediu este venres na rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno Provincial o cesamento do alcalde de Guitiriz, José María Teixido, do Partido Popular, a raíz da sentencia do xulgado contencioso administrativo número 2 de Lugo, que lle atribúe fraude de lei e desviación de poder. A rúa do Mercado de Guitiriz é o motivo desa sentenza xudicial. A Deputación de Lugo peatonalizou esa vía de titularidade provincial, pero o alcalde popular declarou ilegais esas normas sen fundamento legalmente, baseándose en problemas de tránsito. Ademais, segundo sinalou o voceiro, o rexedor ordenou a reposición da legalidade de forma diversa prevista na norma,
para, de forma non legal, obter o resultado de conservación das obras. Martínez explicou que a sentenza xudicial avala que o alcalde empregou indebidamente o procedemento de reposición de legalidade urbanística, incorrendo en desviación de poder. Esta tarde tamén se soubo que a alcaldesa de Viveiro, María Loureiro, foi imputada por un suposto delito de prevaricación urbanística. Esta decisión xudicial está relacionada coas licenzas urbanísticas outorgadas por silencio administrativo entre os anos 2006 e 2008 polo goberno local viveirense. Gran afluencia de público no centro da cidade no día de hoxe. O motivo foi a quinta edición do Street Market ou comercio na rúa. Unha xornada na que as principais tendas sacaron os seus produtos á rúa a descontos moi importantes. As rúas do centro da cidade tinguíronse un ano máis de laranxa para celebrar a quinta edición do Street Market. Máis de 70 establecementos sacaron os seus produtos á rúa con descontos de entre o 50% e o 90%. Así, no centro, a meirande parte das tendas exhibían hoxe as súas mercadorías a pé de rúa cunha notable afluencia de clientela na búsqueda da última ganga do verán. Dende a organización do evento, que parte da Asociación de Autónomas de Lugo, explican que con esta iniciativa as tendas tamén tentan achegar os seus produtos ao consumidor, xa que o contacto directo co cliente é máis doado na rúa que dentro da tenda. Ademais, durante a presentación desta quinta edición do Comercio na Rúa, o presidente da Federación de Comercio, José María Seijas, engadiu que esta iniciativa permite aos comerciantes liquidar produtos que non se venderon nas rebaixas que remataron a semana pasada. Dende a Asociación Lugo Monumental pídenlle ao Concello de Lugo que permita aos hostaleiros ampliar as terrazas durante o San Froilán. Para o presidente desta asociación, isto revertiría na economía do sector, pero tamén se podería destinar ao financiamento das propias patronais. Nas festas de San Froilán hai espacios públicos no casco histórico que se permite a instalación de restaurantes que veñen de fora, que nos parece moi ben, cuidado, que aquí ninguén, o sea, todo o mundo ten dereito a vivir, que se poñan en zonas do casco histórico, nos parece fantástico. Pero o que pedimos é que, a ver, o mellor todo o ano non vas a encher todas as rúas de terrazas, pero o mellor que nos días das festas permitan que en sitios onde non se obstaculice o paso, por suposto, o sea, en sitios onde se cumplan uns requisitos mínimos, se permita a ampliación das terrazas os días da festa, que son 11 días, o sea, entre o 3 e o 13 coincide este ano máis ou menos, que se permita a ampliación das terrazas, cuidado, pagando unha tasa, o sea, non estamos de decir que sexa gratis. Xa sabemos que unha tasa, entendemos que abusiva en Lugo, porque, hombre, que xa Lugo máis caro que Pontevedra co clima que ten, ou Santiago co turismo que ten, bueno, pois vale, é así, pois é así, ese é outro debate. Pero que nos días das festas nos permitan, pois, mellor pagando un 50% máis da tasa, ou algo polo estilo, que nos permitan, ou que lles permitan aos hosteleiros, ampliar as terrazas en zonas onde se poderían ampliar. Claro, había que estudiar caso por caso, evidentemente, pues, segundo a solicitude, pues, que cumplan uns requisitos. Un exemplo claro e evidente, as terrazas da Praza de España, da Praza Maior, poden ampliar perfectísimamente hacia baixo e non impiden o ningún paso de ninguén, pois a tanto metro cuadrado que se lles permita nos días das festas ampliar o seu beneficio. O seu beneficio que vai ser beneficio para Lugo tamén, porque pagarían esa tasa que colaboraría na financiación das festas. Nestes momentos estáse a disputar o primeiro treito do Rally San Froilán, un trazado espectáculo que discorre polo polígono das Gándaras. Nestes intres estáse a disputar o primeiro dos treitos da 36ª edición do Rally San Froilán. A especial do polígono das Gándaras, de 2.700 metros, dará a coñecer o primeiro líder da proba. Neste treito, os pilotos poderán amosar as súas habilidades a gran multitude de afeccionados que se congregan no polígono lucense, pero sen arriscar demasiado, xa que todos queren ter a ocasión de saír mañá, cando de verdade se decida o rally. Nesa xornada, os 100 pilotos inscritos terán que realizar 2 pasadas polos treitos de Vilalba, Muras, Outeiro de Rei e Mosteiro.
Entre os favoritos sobresaen os mesmos nomes de sempre. Iván Ares e Pedro Burgo son os grandes candidatos a facerse co título, sen esquecerse de Adrián Díaz, que despois de gañar na Ulloa, chega con moitas ganas a esta cita. E unha das notas destacadas desta edición será o gran número de equipos lucenses que tomarán a saída na proba, unha mostra máis de que a provincia é unha das grandes a nivel nacional dentro do mundo do motor. O Durán Maquinaria Ensino presentou hoxe o seu novo adestrador. Pepe Vázquez toma o mando no lugar de Javi Muñoz, co difícil reto de levar o equipo á fase de ascenso por cuarto ano consecutivo. Es importante reemplazar pues, las tres jugadoras que no están, ¿no? Las tres, Laura Muñoz que se retiró y Yaisa y Verónica que han cambiado de equipo, ¿no? O sea, en la posición de base ya se ha fichado a Marina y bueno, yo sí que consideraría importante pues intentar, ¿no?, reemplazar pues esas dos posiciones interiores de estas dos jugadoras que se han ido, a ver ahora las posibilidades que puede ofrecer el club y a ver, ya digo, intentaremos confeccionar la mejor plantilla dentro de las limitaciones o de las posibilidades que tenga el club este año y con ello pues intentar marcarnos los objetivos lo más realistas posibles una vez que tengamos la plantilla definida, intentar ser ambiciosos, trabajar mucho, porque no hay, yo desde luego no conozco otra fórmula que no sea a partir del trabajo, intentar pues sacarle lo máximo posible a la plantilla, que cada jugadora rinda por encima de lo que es ahora mismo, de que cada jugadora sea mejor en el mes de junio cuando acabemos y este es el objetivo, la verdad que no conozco otro. No me marco objetivos porque a día de hoy la plantilla no está cerrada, entonces hasta que no sepamos qué piezas vamos a tener, pues es difícil pues tener o decir públicamente un objetivo concreto. Sí que yo objetivos personales tengo muchos y siempre los he tenido, que es que mis jugadoras rindan al máximo de sus posibilidades cada día. Y a partir de ahí los resultados pues, y la liga y el nivel que este año la verdad que por los fichajes que se han hecho yo creo que vuelva a subir de nivel pues nos marcará en qué sitio vamos a estar, ¿no? Pero desde luego lo que sí, independientemente de que el equipo sea mejor, peor, regular, tengamos más o menos jugadoras, sí quiero que mis jugadoras trabajen al máximo y nuestro máximo pues nuestro máximo a lo mejor puede ser un 10º puesto, si hemos dado nuestro máximo será bueno, y a lo mejor nuestro máximo es el primer puesto y volver a ir a una fase de ascenso, no sé, ya te digo, hasta que no tengamos la plantilla cerrada es difícil decirlo, pero sí quiero que las jugadoras trabajen, den el máximo de su nivel y que haya una mejora. Porque aquí tenemos gente joven, gente de la casa, gente que tiene que trabajar, no solo con vistas a este año, sino con vistas a seguir creciendo como jugadoras y a un futuro. De cada vivencia y de cada equipo que entrenas tienes que sacar cosas positivas. Lógicamente el año pasado para mí fue una experiencia muy enriquecedora, ya te digo, porque era la primera vez que llegaba pues, a mitad de temporada con un equipo que yo no tenía nada que ver en la confección de la plantilla, un equipo que ya estaba iniciando la competición, un equipo que después tuvo problemas económicos y que tuvimos la suerte pues, de lograr muy buenos resultados deportivos. Entonces, en todo ese conglomerado de cosas que te estoy diciendo, la verdad que fue una experiencia súper enriquecedora. La verdad que la Liga 1 es una liga que apetece jugarla y bueno, oye, este es el reto para mí como entrenador, reto para las jugadoras que entrene, que si este club quiere volver a jugar en Liga 1 y quiere volver a estar ahí, tenemos que trabajar mucho. Despedímonos con imaxes das verificacións dos coches do Rally San Froilán que tiveron lugar esta mañá no parking do Centro Comercial As Termas. Pero lembren que a información continúa no xornal El Progreso e no portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan boa fin de semana. Vémonos o luns. Boas noites.